Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Hoxe comezamos falando do novo golpe ao sector naval, un golpe que pode ser o definitivo a decisión da Comisión Europea de exixir a devolución das axudas que recibiu a construcción naval entre maio de 2007 e o 2011. Goberno, partidos políticos, sindicatos e empresas coinciden en criticar esa decisión e o papel do comisario Joaquín Almunia, o que acusan de castigar inxustamente a España. Por aí empezamos hoxe, pero temos máis asuntos que comentar. Por suposto, a tormenta política derivada do caso Bárcenas. Todo apunta a que Mariano Rajoy non vai comparecer no Congreso para falar deste asunto, así que o PSOE presentará a moción de censura que anunciaba onte. En clave galega, dúas cuestións que paga a pena comentar: as primarias do PSDG, primarias do 7 de setembro para elixir o novo líder da formación, e a celebración do Día da Patria. Agás un acordo de última hora, BNG, Anova e Compromiso por Galicia festexarán o 25 de xullo por separado. Hoxe están connosco para abordar todas estas cuestións os xornalistas Virgilio Costas e Ana Peón. Que tal, Virgilio? Benvido. Que tal, Ana? Benvida tamén. E o profesor da Universidade de Santiago, Xoán Bascuas. Hola, Bascuas. Hola, que tal? Benvido tamén. Bueno, pois, primeiro asunto que poñemos hoxe en riba da mesa, o tax list do sector naval. Finalmente, haberá que devolver as axudas fiscais que se recibiron entre 2007 e 2011. Bruxelas suavizou algo as súas exigencias porque inicialmente pedía a devolución das bonificacións dende o 2005. Outro aspecto positivo, así entre aspas, é que Almunia deixe en mans do goberno español o cálculo das contías a devolver. Con todo, o presidente da Xunta pedíalle hoxe ao goberno que recorra esa decisión ante o Tribunal Europeo de Estrasburgo con argumentos como os que imos escoitar a continuación. Nos parece que esta decisión é unha decisión cuestionable xurídicamente. O segundo é que nos parece que é unha decisión pouco responsable desde o punto de vista económico, e en terceiro lugar nos parece que é unha decisión insensible desde o punto de vista social. Bueno, aí estaban esas palabras de Alberto Núñez Feijóo esta mesma mañá. Non quero determe moito neste asunto porque hoxe temos moitas cuestións que comentar, pero sí pedirvos unha valoración desa decisión xa anunciada, non? E que teñamos xa medio asumida e que levamos comentando xa moitos días nesta mesa. Non sei se estades de acordo con eses argumentos que daba o presidente da Xunta. Por exemplo, Ana. Sí, eu estou de acordo cos argumentos que dá o presidente da Xunta, que a posición que defende Almunia pois é moi cuestionable xurídicamente, porque o que non se pode tratar a dous países como son Francia e España dunha forma diferente. Se a Francia no seu momento non se lle pediu que devolvese esas exencións fiscais, non se pode agora pedirlle a España que o faga. Sorprende moito esta actitude de Almunia. Quero lembrar, aproveitando que está aquí Xoán de Compromiso por Galicia, e ti lembrarás que hai 15 días Rafa Cuíña máis eu decíamos que habería que propor que declarasen a Almunia persona non grata, e creo que Abel Caballero hoxe xa plantexou de declarar a persona non grata. Copiou-vos, Caballero, porque estaba pendente do faladoiro. A verdad que todas as normas se poden interpretar, mesmo na Unión Europea, todas son moi interpretables, negociables, e a intransigencia que ten demostrado Almunia é moi sorprendente, porque como españoles resulta moi chamativo que sexa o eurocomisario de Industria, o italiano Tajani, o que teña que defender unha posición máis favorable a España, e que o comisario español o que faga é asumir a defensa dos intereses dos asteleiros holandeses dos países nórdicos. Entón, por eso resulta moi sorprendente. Ahora que outra cousa máis brevemente, cando se fala de hai que ir a unha Europa dos cidadáns e non unha Europa dos mercaderes, o que demostrou Almunia estos días é que non é unha Europa dos mercaderes, unha Europa do mercadeo, porque parece que se está regateando, non? Primeiro digo que 2002, despois 2007. Creo que non resulta serio cando presentas e anuncias a devolución unhas axudas, non podes estar regateando, e agora a mitad parativo, dices, porque ao final eso, nin Europa dos cidadáns, nin Europa dos mercaderes, Europa do mercadeo. Primeiro pagan os armadores, logo xa non pagan os investidores, pasos atrás e adiante. Parece que era negociando e regateando. Eu vou recollerme nas palabras da presentación deste tema, non? Que ti mesma dixeches, Susana, golpe definitivo. E a verdade é que
un golpe que se suma xa a outros anteriores que algúns deles tiveron a súa impronta este mesmo ano. Quero lembrar, pois, a negativa ao financiamento do dique seco en Ferrol, que era necesario para abrir a expectativa non só de reparacións de buques como están efectuando a día de hoxe, mellorar esa reparación, senón tamén que podía abrir a porta a reparación de barcos civis unha vez se levantase o veto no 2015, que teño que recordar que ese veto é como consecuencia dun acordo, dunha negociación que se levou durante un mandato do goberno Aznar. Si comparto a argumentación que deu o presidente Feijóo, sobre todo na decisión xurídica discutible. Non sei se todo o mundo ten coñecemento de como funciona a tax lease, é un imposto onde se fai unha triangulación entre un armador, unha entidade financiera e o que se chama unha agrupación de investidores económicos, non? Bueno, esta agrupación de investidores económicos non ten personalidade xurídica, non a ten, co cal non se pode ir a eles a imputarles a devolución destas excepcións fiscais, non? Tamén hai que decir que parte das sospeitas que se deitan sobre a aplicación de tax lease no Reino de España é como consecuencia da súa convivencia co imposto de sociedades, non? Pois ben, teño que decir que non é moi diferente do modelo que se aplica en Holanda, que son os que acusan o Reino de España de facer unha dinámica destas características. Fálase de devolución, e que esa devolución, como ben dixechedes, era 2002, 2005, agora 2007. Bueno, o 2007 tamén é un ano que está fora da aplicación de revisión fiscal. Por lo tanto, hai moitísimas sombras como estades vendo. Eu si quero, cando menos, lembrar unha cuestión. Afecta isto a 38.000 persoas que traballan directamente no sector, no conxunto do Reino de España. 13.000 no caso galego. E 13.000 é un número elevadísimo para o noso país. Isto é unha interpretación completamente arbitraria donde se aplica pois unha vara de medir para o Reino de España e un moi diferente mesmo para os que se atreven a acusar. Puxo antes Ana o exemplo de Holanda, non? No caso de Italia tamén é bastante asemellado e mesmo poderíamos introducir os países nórdicos, non? É perfectamente encaixable. Outra cousa é se era un mecanismo a aplicar de inicio, pero chegado ao final, creo que o comisario da incompetencia, chamado persona non grata e non agradable, chamado Almunia, pois debería replantearse moito cal é o papel que está desempeñando no ámbito da Unión Europea. Concordas, Virgilio? Si, pouco máis que engadir sobre todo as explicacións técnicas do profesor Bascuas. Se agradece porque é un tema complicado para a xente da P, non? É un tema moi complicado e que ademais, bueno, en fin, non afecta directamente ao que son os armadores e sobre todo que, é dicir, uns beneficios fiscais para os que financiaban os barcos. E hai un problema que non todos eran financiables, todos os barcos. Había algúns, e en España tamén hubo casos non correctos de aplicación, incluso mantendo os tax lease non se podía aplicar neses casos, non? E non é, un golpe moi serio ao sector naval, pero non é elegante en días de óbito cuestionar todo o que se fixo ata agora, non? E eu creo que o sector naval ahora mesmo non é competitivo e ten que revisar moitas cousas, non? Primeiro, hubo dúas folgas en Vigo brutales pedindo un incremento salariais que estaban moi por encima do que era o mercado e así non son competitivos. E depois hai outra mala noticia, unha segunda doble mala noticia, que cando se deixa nas mans do goberno o cobrar esos cartos, despois do mercadeo, como dixo Ana, de que fixo o comisario Almunia, hai un elemento que eu me temo que isto non o vai a pagar nadie, salvo todos os contribuintes de forma solidaria, non? Que non se vai a chegar a cobrar aos que tendrían que devolver esos cartos, sino que ao final será en compensación as negociacións presupuestarias con a Unión Europea e que non o pague nadie concretamente, nadie vai á ventanilla a depositar o cheque do adeudado e que, ao final, sexa esa solución, non? Entón, tamén é unha mala noticia, non? E é certo que, é dicir, o sector naval, agora con la IARSE non vai a facer nada, pero que ten que empezar a replantearse posibles vías de futuro, porque levamos que a crisis sen pie eterna do sector naval, que son sistémicos, pero que
levando dos anos 80 sin ser competitivos, non? Pues É dicir, en condicións de mercado estrictas. Interesante como te Virgilio, Sí, moi brevemente, alguna reflexión sobre iso. Creo que sí son competitivos, pero bueno, hai que ter en conta a competencia que se fai desde Corea e desde países asiáticos onde as condicións laborais son diferentes. Entón, ten que ser competitivo, pero con unha política europea clara que apoie o seu sector. Non vai a ser que con tanta defensa da competencia entre uns países e outros nos cargamos o sector naval europeo para favorecer o asiático. É dicir, que eu penso que é competitivo. E falando do futuro do sector, eu escoitaba esta mañán a rolda de prensa que deron os representantes de Pimar, dos asteleiros, despois do anuncio do comisario Almunia. Eles eran medianamente optimistas. Sí, decían que era un golpe, que o dano que se fixo era moito. De feito, daba datos de que se liquidaran 7 asteleiros nestes 2 anos, e que se perderan tamén, según os seus datos, 50 barcos, 50 peticións de barcos por esta situación de incerteza. Pero eles eran optimistas e non concordaban co que ti dis, ao contrario, decían que o feito de que agora este en manos do Ministerio de Facenda español o feito de como se vai articular esas devolucións, que a eles lles daba unha garantía, porque estaban convencidos de que o goberno español non é unha cuestión de partidos, o goberno, comunidades autónomas, dun partido e do outro, a maioría do Congreso dos partidos, é dicir, creo que non é unha cuestión partidista, que en toda España todo o mundo está de acordo en apoiar este sector, e que o feito que sexa o propio goberno español o que o aplique, pois que atopará algunha medida. De todos os xeitos, tamén decían eles, escoitei tamén a varios representantes legales, asesores xurídicos, que decían que ten moitísimas posibilidades de que, se presenta o recurso, o Tribunal Europeo tumbe a decisión de Almunia, que o que pasa que será unha carreira de 4 anos, pero que eles consideran prácticamente seguro que se tumbaría esta decisión do eurocomisario Almunia. A ver, Xoan. Eu creo que hai que perseverar nas institucións europeas, non? Porque as institucións europeas como tales son ferramentas, non son nin boas nin malas, é segundo se utilice, e, por tanto, creo que hai que perseverar pois na utilización dos recursos da Unión Europea en beneficio dos asteleiros. Igual que o Estado español pois se preocupa tanto do sector olivareiro, das laranxas, non? Que tamén son pouco competitivas. O sector do carbón na época do PSOE, non? Son pouco Que se competitivas. saltou a Almunia todas as normas para favorecer o sector do carbón de León. Que son pouco competitivas, decía, no ámbito da Unión Europea, pois igual se pode aplicar aquí. Eu quero sinalar tamén, pois neste sentido, o papel do Estado na política naval pública, por exemplo. Aquí se prima a Cartagena, se prima a Cádiz, cando realmente se finalizan todas as actividades de recuperación e de rehabilitación de barcos aquí. Eu creo que é perfectamente competitiva. Outra cousa é pois as posibilidades de utilización de espacio de reparación de buques que non se está utilizando, a posibilidade de facer embarcacións civis tamén en Fene, en Astano e Ferrol, non? E logo, pensemos que antes da crise económica os propietarios de asteleiros privados decían que necesitaban solo para poñer asteleiros que ian crear 2000 postos de traballo. Que pasou? Desde logo, creo que o papel do Estado nese sentido deixa moito que desexar. E tamén, por último, falaba Ana acertadamente do mercadeo. Todo isto como consecuencia tamén de que Almunia pois é víctima, igual que a Unión Europea, da presión dos fundos de investimento. Aquí o que están facendo é unha chantaxe ao Estado español e tamén á Unión Europea para coreanizar a economía galega e tamén ao ámbito do conxunto da Unión Europea, é dicir, baixar e ir ao dumping social, que se chama, a fabricar baixo custo. Vaya panorama, No, a ver, Virgilio. Eu iría un pouco máis alá, digo, xeográficamente, non é coreanizar, sino facelo indio, é dicir, competir como compite India, é dicir, con man de obra moi barata, pero exportando os beneficios da construcción, que non quedarán en Galicia nin en España, non é? Ese é o modelo que está implantando a Unión Europea cos mini-jobs en Alemania, e modelo que queren exportar para toda Europa, e se van a equivocar, porque se non podemos consumir, o principal mercado europeo afúndese, non? Pero de todas formas, é dicir, os asteleiros estaban apostando por estes grandes buques, é dicir, era increíble porque Zara chegou a ser o maior armador que había en España, o que máis invertía en construcción de buques, pois por los beneficios fiscais que había, non? Entonces, unha empresa que se dedica a fabricar moda para a construción textil non ten... Pero eso de menos, o importante que haxa financeiros procedan de onde procedan os fondos. Eu penso que o feito de que sexa unha textil, o que aporta é unha financiación, unha pequena burbulla gracias ao Taslis.
E eu creo que, é dicir... Para min é discutible, Virgilio. Sí, para min igual. A aposta por outro tipo de construcción naval que tamén é con outros asteleiros máis pequenos que siguen a sobrevivir. Para min é discutible no seguinte sentido. Os fondos de Moi brevemente investimento todos, responden ás dinámicas propias do capitalismo e a día de hoxe a máxima de diversificar o capital, é dicir, un non se dedica a unha única cousa, dedícase a varias, e os fondos de investimento baseanse nesta idea. Que Zara, que é unha das empresas, o Inditex, que é un dos grupos máis económicos máis importantes do país, investise cartos, aínda que fora aproveitándose outras leaks en esta mecánica, pareceme mesmo positivo. Non o vexo como algo negativo. Eu tamén o vexo positivo. Eu digo que é significativo, non positivo nin negativo. Iberavante, do que, como se chama, de Jove, pois tamén ten efecto investimentos diversificados en distintos sectores e non é algo negativo. Porque eso, ti además podes decir que a fórmula do Taslis pode habela mellor ou peor, pero ti tes que competir co resto dos países europeos e se eles aplican este tipo de fórmulas, ti tes que tamén facer o mismo, o que non pode ser o que os españois xoguen en desventaxa con respecto aos holandeses ou aos franceses. Se eles aplican este tipo de fórmulas, terá que buscarse aquí tamén, non? O que é imprescindible que haxa as mesmas normas para todos os países europeos, sí. a mesma seguridade xurídica para todos eles e que despois a Unión Europea, como Unión Europea, si vai establecendo medidas de protección do mercado e da man de obra interna, porque senón pois claro que estamos facendo indio. Bueno, pois iso unha cousa moi breve, cando falas do papel, pois eu penso e quero destacar tamén que creo que desde a Xunta de Galicia si se está apostando polo sector de naval, si se teñen feito esforzos, desde o primeiro momento si se apostou pola defensa do Taslis, si se fan viaxes para intentar buscar carga, cando é verdadeiramente responsabilidade do hosteleiro buscar a carga de traballo, pero o apoio que se está facendo por parte da Xunta, do presidente da Xunta con viaxes a México e tal, creo que tamén mostra que por parte da Xunta si hai unha vontade de que saia adente o sector naval. Supoño que querías entrar nesa cuestión, pero se vos parece pasamos ao caso Bárcenas, porque imos hoxe moi mal de tempo e temos moitas cuestións que comentar. Unha delas, por suposto, pois todo o derivado, esa tormenta política derivada dos papéis de Bárcenas e todo o que imos coñecendo, todo apunta que Rajoy, como dicía unha presentación, non vai comparecer no Congreso, como lle pide a oposición, para falar desta cuestión, así que, en principio, teremos moción de censura, que anunciaba o Partido Socialista. Precisamente, querería empezar por aí, non? Din os populares que esa moción de censura non é boa no momento que vive España e pois non só é o que din que o que prexudica a marca España e a imaxe do país é pois esas acusacións sobre Rajoy e a corrupción que afecta ao Partido Popular, así que non sei que se vos parece procedente ou non esa anunciada moción de censura. A ver, Xoán, por exemplo. A ver, dubidas moito. Non é que dubide, é que non se veía si empezar precisamente pola moción de censura. Esa é a cuestión. Primeiro, pois vou empezar por aí. A moción de censura, tal e como establece a legislación española e galega, pois debe ser constructiva. Implica que hai que presentar un único candidato a presidente do goberno. Dubido que a esas alturas da película haxa un acordo moi amplio no Congreso de Diputados para que esa moción de censura conte co apoio suficiente como para visualizar que efectivamente pudera haber unha alternativa. Outra cousa que se utilice como ferramenta para que Rajoy efectivamente dé explicacións que non as dará. Vexo que vai ser complicado, pero si recoñezo que é o único ámbito, a única acción que ten a oposición para que Mariano Rajoy dé explicacións. Non te parece un disparate? Non me parece ningún disparate e mesmo eu creo que sería unha ferramenta a pensar no caso galego en relación aos 2 millóns de euros opacos utilizados no ano 2006, que é o que se termina a través dos papeles de Bárcenas. Mesmo o Compromiso por Galicia ten pedido ás forzas políticas do Parlamento que presenten unha moción de censura se as explicacións non son satisfactorias. Pero, se me permites abusar un pouco do vosso tempo, eu quería remontarme ao ano 1989. E vou falar dun vello coñecido, que é Naseiro. Por que me remonto tan atrás? Bueno, porque naquela ocasión o Partido Popular, ou a Alianza Popular, non se vira implicada legalmente porque se entenderan que as escoitas telefónicas vinculadas a un caso de narcotráfico non procedían. Daquela dimitiu xente. Dimitiu Palop, dimitiu Sanchís, xente da vida política do PP valenciano. Por certo, Sanchís logo volveu á política co PP. Bárcenas di, e, como sempre, algo presunto, que as súas actuacións de sistema de financiamento van ao ano 94. Por lo tanto, poderíamos ver unha acción continuada no tempo, de ser certo demostrado, unha acción continuada no tempo ata a actualidade. E, por lo tanto, reiterado, manifesto e un delito ou un suposto delito continuado.
Quero lembrar que un dos supostos para a ilegalización dun partido político é precisamente eso, incurrir nun delito manifesto de forma reiterada. Acontece que é o goberno do Estado quen ten que aplicar a lei de partidos. Acontece. A ver, non está mal para empezar. A ver, Virgilio. Tú decías, Susana, si a moción de censura é un disparate. A disparate é que un partido importante que neste momento ten maioría absoluta se haya financiado presuntamente de maneira ilegal durante moitos anos. Disparate é que quen ocupa a presidencia do goberno este presuntamente vinculado a esa financiación irregular e non vaya a dar explicacións ao Parlamento. E logo, disparate a moción de censura que o segundo partido máis importante no ámbito no Congreso, que o PSOE non teña nin líder, nin proxecto, non? Eso todo un disparate, é dicir, a política española empeza a ser un pouco disparate todo eso, non? Porque, é dicir, é lamentable. E é lamentable que o PP, sabendo o coste que, como eles dicen, que ten un coste para a economía, para a marca España, para a imaxe no exterior, queiran forzar esa moción de censura pois para poñer en evidencia que o PSOE non ten líder. Bueno, é unha xogada política a corto prazo que lle pode salir moi ben, que desautorizar a Rubalcaba, pero a consecuencia pode ser que o propio PSOE acabe acelerando moito o seu calendario interno que Rubalcaba ten paralizado. Eu creo que vai a quedar en evidencia e vai ter que acelerarlo. E despois o tema de Bárcenas, é dicir, aquí as explicacións que deu outro día o presidente do goberno de un chantaje ao Estado, ele confunde unha cousa que, é dicir, isto non é un chantaxe ao presidente do goberno, é un chantaxe ao presidente do Partido Popular que ademais ocupa a presidencia do goberno. É dicir, non é a figura da presidencia do goberno, é o cidadano Mariano Rajoy que, elexido polos españoles, primeiro polo militante do PP e presidente do Partido Popular e despois por presentar as eleccións co voto mayoritario ampliamente nas urnas dos españois presidente do goberno. É dicir que eu creo que falta un poquinho de sensatez por todas partes, non? A ver, Ana. A mí o da moción de censura me parece un disparate e mesmo un fraude democrático, se se quere chamar así. O mecanismo da moción de censura está claramente definido para presentar un candidato unha proposta de goberno. O señor Rubalcaba desde logo non vai a presentar unha proposta de goberno, mesmo o candidato creo que nin sería candidato do PSOE, do seu propio partido, non tería xa non o apoio mayoritario da Cámara, nin o apoio dos seus correligionarios. Entón pareceme un disparate porque creo que non se pode someter a España a esta tensión. O asunto está onde ten que estar, que é nos xulgados. E ten que o Estado de Dereito funcionar, ten que ser o xuiz o que actúe con contundencia e que condene a quen teña que condenar e que, como decía, pues con todas as consecuencias. Pero que temos hasta ahora? Pues temos un señor, Luis Bárcenas, que nun determinado momento di que hai uns papeles que non son seus, fai unha proba caligráfica e falsifica a súa letra, despois di que ten 20 millóns en Suiza, despois que foi que vendeu obras de arte, despois que os papeles son seus, despois que a letra foi forzou, é dicir, que este señor non di unha cousa que sexa verdade, co cal, para que están os xuíces? Para determinar que hai en esta cuestión que o que hai que determinar, lembremos que o tema empeza por aí, que hai un señor que ten 40 millóns de euros en Suiza e hai que saber de onde proceden esos millóns. De todos os xeitos, eu creo que o que decía os xuíces teñen que pronunciarse, pero que me parece xa escandaloso, non sei como non se lle cae a cara de vergüenza a Rubalcaba cando fala de este tema e din o maior escándalo na historia de España. Oiga, señor Rubalcaba, pero eu quero lembrarlle que aquí estamos... Contía... Sí, por contía vouche dar un dato. Primeiro, os seres de Andalucía son 1.000 millóns de euros. A eso ia, precisamente, non? Por contía os seres. En gobernos dos que formou parte o señor Rubalcaba, por exemplo, aquí falamos, hoxe publica un diario que supostamente o diñeiro negro que recibiu o PP, que é unha falsedade, pero di, supostamente son 8,3 millóns de euros. Eu quero decir que Roldán, director xeral da Guardia Civil, na época do Partido Socialista, só el 11 millóns de euros daqueles anos en comisións, e tiña un sobresoldo, el si tiña sobresoldo dos fondos reservados, nos anos 90, Roldán recibía 30.000 euros
o mes, o equivalente a 30.000 euros ao mes, e despois o ano seguinte 60.000 euros ao mes. Entón, señor Rubalcaba, de que me está a falar? E cando fala de independencia da xusticia, rematamos. Remato, a posición do PP é respetar aos xuíces, a posición do PSOE valenciano e todos remeter contra a jueza Laya, pero eu quero lembrar que neste país, na época de Zapatero, tivo que dimitir o ministro de Xusticia, o señor Bermejo, por interferir na investigación do caso Gürtel, porque se iba a cazar con Garzón e o xefe da Policía Judicial. Dimitiu o ministro de Xusticia. Cando fala Rubalcaba, non sei por que di que hai que recordar que hai que respetar a xusticia, porque vostedes, os socialistas, non respetan a xusticia. A prova delo foi que o seu ministro de Xusticia dimitiu, mesmo os seus compañeros do partido do perderon, porque se iba de caza co instructor do caso. Cantas cousas. Que quero decir por eso que eu entendo que os cidadáns pidan explicacións. Eu podo entender que os xuíces investigan hasta o final, pero que o Partido Socialista pretenda dar leccións de moralidade é que non ten autoridade Rubalcaba para falar destes temas. A ver, rápido, Virgilio, Xoan. Quería decir algo a respecto, non? Primeiro falábase de fraude democrática, a moción de censura como fraude democrática. Ben, vimos tamén que o TASLIS, a lectura da legalidade pode se facer como a unlle de plaza. Falase da inutilidade da moción de censura. Pois vou recordar unha moción de censura que non triunfou, que foi terriblemente útil. A do PSOE de Felipe González, Alfonso Guerra contra Adolfo Suárez. Na de usted es un taur, fase que o taur del Mississippi, frase que pasou a historia e valeu para visibilizar unha alternativa de goberno. Lamentablemente apuntaba de forma acertada Virgilio, pois que non hai un contexto efectivamente para que se visibilice un candidato nesas características. Ollo, a fraude democrática tamén é non dar explicacións, non deixarse fiscalizar polo Parlamento ou responder ao cuarto poder prácticamente legitimado democráticamente a través dun plasma ou facer preguntas ficticias con un medio de comunicación que actúa como mamporrero. Eu creo que iso tamén é unha fraude democrática. Estado de Dereito, facer valer o Estado de Dereito. Mira, si non cantas, hacemos que caiga Gallardón e así se inhabilita el procedimento. Eso é ter firmeza ou creenza e iso é ter firmeza e creenza no Estado de Dereito. O que di un periódico, o que di un determinado... O que di un periódico, home, supoño que os periódicos son creíbles, non? Non, só di un periódico. Home, eu que ten as probas. E o que depositou a información... Que probas ten? Mira, escoita, vou poñer un exemplo, díxeme moi brevemente. Imagínate, Susana, está aquí, escribe un papel e di... Xoan Bascuas, 1.000 euros, Ana Peón, 1.000 euros, Virgilio Costas, 1.000 euros. E di, ao salir de aquí doulle 1.000 euros a cada un. Entón, ten un papel, e que credibilidade ten. Non con razón e non podeu. Sabes que o problema non me vale. Porque mira, en ese caso, mira, o presidente do Senado dixo, eu recibinos, pero non sabía que había que declaralos. Hai xente que está dicindo que o recibiu. O que recibiu o presidente do Senado, non, o que recibiu a que a súa casa sufriu un atentado de ETA, volou polos aires, e para iso hai un fondo do Estado para financialo. E hai un fondo do Estado para financialo. E deronlle un préstamo no partido para facer tragar con rodas de muiño, pero argumentos injustificados. Non vedes saber. É un préstamo porque a súa casa ya volou nun atentado terrorista. Mira, e son como Euribor ou son Euribor esos préstamos que fai o Partido Popular. A mí me interesa. Home, eu penso que os cidadáns un caso de alguén que llevoan a súa casa nun atentado, creo que do partido que lle podan facer un préstamo... Hai fondos do Estado. Hai fondos do Estado para eso. E por que non lle pode prestar o partido financiaron a Casa de Fraga cando foi de Perves? Financiaron a Casa de Fraga cando foi de Perves. Pero eu creo que un partido ben implicar a figura de Fraga en esto, eu creo que un partido un partido que foi atacado, como foi atacado o Partido Popular, onde os seus afiliados no País Vasco, a mí non me parece ninguna broma. Eu coñezo a hermana de Miguel Ángel Blanco, Maribel Blanco, como se destrozou a unha familia, como se destrozou a unha sociedade, por eso, e tamén o PSOE, por eso tamén o PSOE morreu lamentable o de Pons, e morreu moita xente. Entón, creo que no tema do terrorismo Eu quero soluñar unha cousa que dixeches que dimitiu o ministro de Xusticia porque foi a cazar cun xuiz. Foi a cazar, non que interferira, non está probado que interferira. Dimitiu solo porque non cazaron o suficiente. No, venga, Virgilio. Pero se todos hai probas de que interferira. Pero o seu partido non, pero déixame falar. O seu partido lle pareceu deleznable que o ministro de Xusticia se dedique a cazar, sobre todo cando non concorda ca cultura... Porque non van de caza, dimitiu, non por Garzón, sino por ir a cazar. É que esa é a razón, aparte do berenjenal interno que... No, pero si eso foi grave... A ver, que deixamos que remate... Non vai cazar. Pero deixame falar, é dicir, si eso é grave... É dicir, eu creo que un señor que é o tesoreiro que ten dedicación exclusiva á súa función de tesoreiro ou xerente do partido e ten 40 millóns,
de euros en Suiza, o sea, co cual vamos a presupoñer que son ilegais porque non tributou polo que tiña que tributar, porque el ten a residencia en España e ten a súa actividade en España. É dicir, primeiro se lle defendeu, porque hai unha foto de toda a cúpula do partido defendendo. E o problema, mira, a mí o problema esencial no tema este é que o Partido Popular non está tomando medidas para decir, pois sí, nos hemos equivocado, hubo cousas non correctas de todo, porque o presidente do Senado, é dicir, se sufre un atentado terrorista, se pode entender que o partido lle financie. Lle ten un préstamo para... Pero é que eso non saiu dos fondos recoñecidos, sino que saiu da partida B, Eso non é certo. Da partida B. Eso non é certo. Onde está declarado na contabilidade do PP préstamo... Nos papeles enviados ao Tribunal de Contas. Onde están? Pois compróbao. Iso igual que a financiación da campaña de Toledo, donde figura 0 euros a aportación do Partido Nacional ao Partido de Castela-La Mancha. Aquí é que o que pasa é que se lle dá credibilidade a todo o que di Bárcenas e que reproduce o seu altavoz mediático. O de Roldán, sí, pero o altavoz mediático de Bárcenas era o mismo que lle dábamos credibilidade cando sacaba os papeles de Perote e Roldán. É dicir, eu creo que o de Roldán era grave, e isto é grave, e o de Files era grave, e isto é grave. A mí me parece... Non fale desa vez, a ver, espera, agarda, ai, que estoy complicadísimo, as súas declaracións da renta, cousa que Rubalcaba leva meses esperando, e todas as súas declaracións da renta, os seus ingresos do primeiro ao último euro, están publicadas, e Rubalcaba dixo, vou facer o mismo, e pasaron 4 meses, e onde están? Pero é o mesmo argumento de que... A ver, ahora Virgilio, a conta oficial do Partido Popular ten algunha reserva por parte do Tribunal de Contas, pero sí que está a oficial, claro. O B non figura. O B non figura, como vai a figurar? Porque o di Bárcenas, pois non, o di Bárcenas, pero o partido o nega. Entón, eu creo máis a Mariano Rajoy que un delincuente como Bárcenas. Eu vou a creer a que nombrou a ese delincuente. Que nombrou a ese delincuente? Presunto delincuente, pero... En todos os partidos hai problemas, porque temos no PSOE, que na Fundación Ideas, o xerente do partido, Xoan Cornide, amigo de José Blanco, firmou un contrato con Amy Martin que non existía. Pero, eso é grave. Pero entonces a gravedade dun caso tapa a outra. Pero a mí non me vale ese argumento. Solo digo que se demostre que os xuíces emitan un pronunciamento, que non sean rumores nin declaracións de Bárcenas, que haxe unha sentencia dos xuíces e digan feitos probados, Mentras tanto, só hai unhas acusacións dun señor que ten 40 millóns de euros en Suiza porque vendeu un bodegón e un cuadro e lle dou moitas ganancias. Teño escoitado aquí criticar a Pepe Blanco e todavía non hai feitos probados porque non hai sentencia firme. Digo eu, vamos a entonces a aplicar o mismo argumento. Digo pouco acabas de citar, es decir, pero no caso do Xerez de Andalucía pasa o mesmo. Pero hai unha conversación, hai unha serie de conversaciones de Pepe Blanco con un amigo onde din que bueno é tener un amigo que ministro. Oye, pois xa só por eso, por unha cuestión... Eu creo que vou ter unha amiga que é tertuliana e por eso non me sabes. Eu terá 3 como vos, a ver, Xoan. A capacidade de argumentar de Ana, eres unha máquina, ten que decirse, eres unha fenómeno. Vou intentar darlle unha volta a este argumento, non centrarme tanto no caso estrictamente dos papeles de Bárcenas. Vou facer referencia á estrategia de Rajoy. O digo porque hai moita xente que especula con que xeimos a unhas eleccións anticipadas, que si vai haber algún tipo de dimisión. Coñecendo o pouco que podo coñecer a Rajoy, creo que a xente pode esquecer desto. El vai aguantar o tirón hasta que se esgote o mandato na expectativa, na esperanza de que isto vaya morrendo o conto. E aquí van 3 de miñas preocupacións vinculadas a esta estrategia de Rajoy. A primeira, que se semente, sobre todo, perdona Ana que te diga, polo texito de argumentar, que todos os políticos son iguais. Eu quero falar aquí e facer defensa do concelleiro do Partido Popular, do Concello de Perico Los Palotes, que se deixa a pasta e que paga a súa cota. Quero defender tamén aquí ao concelleiro ou militante do Partido Socialista que leva 40 anos militando simplemente coa esperanza de que algún día haxa igualdade económica ou de justicia. E do BNG, claro, e isto é importante sentarlo. Eu penso que a maioría dos políticos son honrados. Se está sementando esta idea. Non, eu penso que son honrados. Ainda que sí creo que aquí hai unha liña de irregularidades continuadas e manifestas desde antes do ano 89 ata o día de hoxe. Segundo, me preocupa muitísimo a saturación informativa, que a xente se aburra desta cuestión por saturación. Hai 2 formas de matar un tema, mediáticamente. Un é que
que non aparecen medios de comunicación, e outra é saturar, e iso creo que pode pasar co caso Bárcenas. E por último, E brevidade? vinculado a isto, e falabas do PSOE, podemos falar do Unión, podemos falar do Partido Popular, pero hai dous elementos que me preocupan colateralmente desto, que pasa cando se deixa que era sospeita de que Bárcenas tamén financiou o partido de Morenea para facer dano ao PSOE, e que tamén se financiou a cobertura legal do que fora ministro de Xustiza en relación ao JAC. Estos son... Ministro de Defensa. Perdón, de Defensa. Os abogados Perdón, correcto, a cobertura legal. A cobertura Pero legal. escoita. A min isto pareceme realmente gravoso. Eu confío. Máis alá do que é unha cuestión de financiamento regular, é o que se fai con ese financiamento regular. Eu confío Teño na curiosidade, xustiza, a ver, brevemente, eu un minuto. confío na xustiza neste país. Eu creo que funciona con eficacia. Bueno, levalle bastante tempo resolver algúns casos, eso sí se lle pediría que fose máis rápida, pero que creo que a xustiza en España funciona. Pois que a xustiza determina o que ten pasado aí. Ata agora só hai un señor que ten 40 millóns de euros en Suiza, que ten que explicar de onde, o 40, a veces de 50, 55, non se sabe si con IVA ou sin IVA. Que me den a miña diferencia, ¿no? Engádelle que se sepa. Que se En sepa, Uruguai tamén que hai se algo, sabe. non? E non sei se en Uruguai Canadá, tamén de hai paso algo. que vai esquiar, tamén ten algunha conta, non o sei. Hai eso, ese señor fai unha serie de acusacións e ten unha serie de papéis. Pero non hai nada demostrado, nada. Ese señor pode facer miles de acusacións mesmo para desviar a atención do que ten. Entón, deixemos que actúa a xustiza. Outra cosa, eu estou de acordo contigo en que a maioría dos políticos de España son xente honrada. Esta mañana, na Comisión de Corrupción no Parlamento de Galicia, eu estuve escoitando a primeira intervención dun catedrático, ahora non lembro. Era moi interesante a reflexión que hacía sobre a corrupción en España. Decía que en España non hai unha corrupción sistémica. No, a xente non se levanta polas mañáns e lle dá un soborno a un policía, e vai o médico ten que darlle un soborno que ten. Eso é unha corrupción sistémica. Neste caso, decía que pode haber dos políticos un 3% como moito de xente que ten actuacións corruptas. E están todos no PSOE no PP, manda cara. Eu creo que nesto, creo que ovellas negras pode haber en todas partes, por desgracia. A ver, Virgilio, Eu 20 segundos. quero suliñar as palabras de Arantxa Quiroga o outro día dicindo que mentras nós íbamos temblando aos plenos e as diputacións de Navarra, outros se lo llevaban crudo, e falaba dos seus compañeiros. Falaba de Bárcenas. E de Bárcenas e de outros dirixentes. falaba de E de outro dirixente. Non o circunscribiu, aparte pediu, aparte tuvo a valentía de pedir o diante de Rajoy que estaba ao seu lado, que se faga unha limpieza no partido. Eu creo que o Partido Popular debe empezar por aí. Bueno, eu comparto, só unha cosa que diga Arantxa Quiroga, que eso, que hai moita xente que se xulgaba o tipo no País Vasco, moita xente que perdeu a vida, eso, e do PP e de moitos outros partidos. Evidentemente as víctimas son todos os partidos, pero é que, desde logo, que haxa un tipo como Bárcenas ten que molestar moitísimo. Claro que sí, e creo que a que máis daño lle fai Bárcenas e aos militantes do PP, que din como ese personaxe, pero engañar pasa nas familias, Bárcenas non acumulou esos cartos el só. Seguimos a publicidade, que como dixo non queremos saturar e aburrir o persoal, así que como temos algunha outra cuestión que comentar, facemos unha pequena pausa, seguimos nos comentando este asunto e á volta introducimos outras cuestións, ainda que sexa de maneira moi breve.